Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei, un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A vendima das súas últimas boqueadas na denominación de orixe Rías Baixas. A día de hoxe, os seus viticultores recolleron máis de 47.100.000 kilos de uva, unha cifra que aglutina todas as subzonas e variedades que forman parte da ADO. Segundo informan dende o Consello Regulador, prácticamente está toda a uva recollida e a intención é que os traballos de vendima se dean por rematados a comezos da vindeira semana. Recordemos que no seu informe de estimación de colleita no mes de xullo, o Departamento Técnico do Consello Regulador calculaba que a vendima deste 2025 roldaría os 50 millóns de kilos de uva recollida. Aínda que todo apunta a que non se acadará esta cifra e que finalmente a colleita deste ano se mova entre os 47 e os 48 millóns de kilos, esta xa é a máis abondosa da historia da denominación de orixe. O ano pasado a de Rías Baixas pechou a vendima con algo máis de 42 millóns de kilos, colleita só superada até agora pola de 2023, coa que se acadaron os 44 millóns. Ademais de pola súa cantidade, esta vendima ben marcada pola calidade da uva que se está a recoller. Segundo explican os expertos, está a entrar nas adegas en perfecto estado sanitario e cuns valores de acidez e grau alcohólico moi equilibrados.
campaña preséntase bonita e con nós por moita ilusión, porque vai ser a primeira vez que haxa un ratiño en Rías Baixas. Foi un traballo de moitos anos, 10 anos, legalizando a variedade, pasando todos os trámites e tal, e este ano, por fin, vai salir cunha tirilla de Rías Baixas. Nós nunca quixemos, non quixemos nin pudemos. Mentes era unha variedade experimental, non se podía vender, vinificamos esa variedade experimental, pero non lle podíamos chamar Moraima, porque é un nome vinculado a Rías Baixas. Este ano o que vai salir ao mercado con esta uva vai ser Moraima Ratiño. É unha variedade que, como despois veredes nas imaxes, o racimo é moi alongado, a uva moi pequeniña, ten menos zume que a uva albariña, e dá uns viños como cun perfil distinto, que hai que ter cuidado, que non se che vaya de grado alcohólico, porque algún ano nas vinificacións experimentales non foi la olla, pero bueno, dá uns viños cun grado alcohólico potente, dá uns viños máis secos, e, bueno, uns viños, como che decía, distintos. É unha variedade que aguanta moito mellor, por exemplo, o mildiu e o oidio, pero a botritis é bestial e con unhas poucas chuivas, pois sí, lle está afectando. Está perfecta nun grado alcohólico óptimo para vendimar e, bueno, eu penso que é o momento. Vais facer hoxe todo, vais facer hoxe vendimas e hoxe procesase pola noite. Coas cifras que se barallan en Rías Baixas, isto vai ser casi ridículo, pero nos vamos a meter alrededor de 1000 kilos. Vale, temos sobre 900 metros inscritos no Consello Regulador, de varios socios. Nalgúns sitios non hai nin viñas, hai cepas mezcladas polo medio, que por eso nos dou tantísimo traballo, e nos sacamos dános a impresión de que ímos a sacar alrededor de 1000 botellas este ano. O albariño rematámolo, por fin, este ano unha colleita potente, bonita, ilusionante, e o caíño vendimarémolo estes días tamén. O caíño está óptimo este ano, non lle afectou para nada por ahora a botritis, pero agora hai que vixilar porque sí, con todas estas chuivas o caíño tinto é unha variedade moi sensible para isto. É unha campaña das de libro. Sobrou un pouquiño de chuiva agora ao final, pero bueno, despois do que levamos pedido todo o verán, pois nos concedió el deseo e dounos un pouco de máis, pero bueno, quitando as chuivas que son incómodas e nos obrigou a ir facendo paradas arranques, que non é cómodo. Nun momento que estás vendimando, pois queres, xa que tes os vendimadores contratados, seguir, e estar dando para diante e para atrás é complicado, non? La innovación y el compromiso con la excelencia en todos los sistemas de la bodega aseguran un control riguroso de la calidad, desde el viñedo hasta la botella. Asentada en sus raíces, Pouza do Rei se posiciona como una bodega innovadora. La búsqueda constante de la excelencia y el compromiso con un albariño de gran personalidad marcan el camino hacia un futuro prometedor. Pouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Hai moitísimas expectativas, moitísima xente que probou as vinificacións experimentales e que están moi ilusionados, o viño está gustando moito, apártase moito do perfil albariño, que é o que nós tamén creíamos desde un principio, non? Está bo, pero é outra cousa, non é albariño. E penso que o mercado está desexando cousas novas. Foi curioso porque a vinificación experimental demos ya a probar ao noso importador en Estados Unidos, e cando lle explicamos que era unha variedade única no mundo, el botou as súas cábalas, como suelen ser eles, e dixo, claro, e se eu la compro toda, son un importador que ten unha variedade única no mundo. E xemos, nos queremos que se coñeza, dalo a coñecer, vendelo por Galicia, promocionalo moito e tal, e dixo, bueno, hablaremos del precio próximamente. Eso depende. O noso importador de Estados Unidos está moi interesado en levar unha pequeniña parte para dar a probar, e evidentemente as 1000 botellas deste ano, con facer unha pequena presentación xa se te bebes a mitad da colleita. Home, eu estou vendo os 3 primeiros palés que salen para Estados Unidos. Estou no visualizando nestes momentos, falo de Estados Unidos porque é un mercado importante, pero a ver, eu que visualizo é chegar a ter unha cantidad importante para poder chegar con potencia ao mercado, e estou pensando nos primeiros anos de Rías Baixas tamén, que se empezou con moi pouquiño, e eu penso que a uva aguanta tanto como aguantou o albariño. A ver, a partir de agora o que temos que empezar é a plantar.
De feito, este ano enviamos madeira para un viveiro que nos garantizou a exclusividade, que nos dixo que con esa madeira só iba a dar as cepas para nós, que ao final as variedades son do mundo, que nas queira coller pode escoller, pero bueno, tampouco é cuestión de poñerlo fácil, non? E este ano xa pedimos para facer 4.000 cepas para o ano que ven. Para o ano que ven xa vamos a facer unha parceliña moi chula en Meis, e aquí vamos a facer un par de parcelas pequenas máis. Aquí é máis difícil conseguir terrenos grandes, pero bueno, vamos a intentar. Que teñan ratiño, hai 4, e parcelas non che sabería decir, porque o que che decía, hai moitas cepas aisladas, moito individuo apartado. Moraima está moi ilusionada, pero eu personalmente, que fun o que me metín de principio nesto, a ver, estou moi ilusionado. Eu non teño fillos, pero esta primeira botella que saila como ratiño vai ser como o primeiro fillo. Supoño que ter un fillo debe ser importante, pero para nós é o noso fillo e é moi bonito, moi bonito. Blanco como el azul del mar. Blanco como volver a empezar. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. Vilanova celebrará esta fin de semana o remate da vendima. Os días 28 e 29 de setembro a parroquia vilanovesa de András mergullarase no San Miguel das Uvas. Despois de máis de 100 anos de percorrido, a cita perdeuse a mediados dos 90 por falta de relevo xeracional. Foi recuperada o ano pasado e neste 2025 repite coa organización en mans dunha comisión. Este ano temos unha novedade, que o ano pasado se puxo a frente do tema o Concello, este ano nos colaboramos, pero xa hai unha comisión de festas. Entonces, vou a deixar que sean eles, como é lógico, que nos expliquen todos os eventos que hai. Felicitarlos, darlle as gracias por facerse cargo desta festa e desear que esta tradición recuperada dure tanto como duren os viñedos. A ver, pois que duren uns cuantos centos de anos máis a nosa tradición e as costumbres do noso povo, non? O día 18 comezará a programación. A proposta é un encontro baixo varias parras da zona nas que se vendimará. Despois pisaránse as uvas. Os que mellor fagan estes traballos levarán un premio de 100 euros, un lote de viño e conservas e unha botella de albariño. É unha festa das máis alegres que hai, porque é unha festa que se fai despois da recolleita da uva, o sea, cando todo saleu ben este ano, que xa o dirá o Consello Regulador e todo, pero polo menos no Albariño, inda que aquí estamos con uva tinta, que no Albariño foi un ano seguro que récord, por todo o que se olle por aí, tuvo que ser un ano excepcional e de boa calidade. O rematar celebrarase un xantar popular nunha carpa que se instalará na contorna da capela da Rúa Nova. Haberá polvo e carne o caldeiro de menú. De amenizar a festa encargarase un grupo musical. Esperamos vos a todos. As entradas, os tickets para poder vir, podedes colleros en Supernito ou chamar os teléfonos que poñemos nos cartéis, vale? E nada, a disfrutar da festa. Xa o día 29 celebrarase unha misa ás 7 da tarde. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. Albariño Bouza do Rei. Elaborado con 100% uva albariña. Color pajizo amarillento de aspecto brillante. Para disfrutar cada copa. Se presenta con un tacto suave, amplio de matices gustativos, sabroso y con muy buena carga frutal. El retronasal es persistente y fino. Bouza do Rei. Garantía de calidad, territorio y tradición. Blanco como un amanecer. Blanco
Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno.